Bueno, xa rematou de afinar, así que non ten sentido que volva outra vez a coller o micrófono, pero de todas maneiras imos botar dúas muñeiras de dous grandes violinistas do século pasado, de Andrés Gaos e máis de Manuel Quiroga. Estas sí que se poden disfrutar, en fin, podes socializarvos un pouco e bailar, porque non, hai un bo baile agarrado. Supoño que os desodorantes todavía están funcionando hasta as 24 horas, ainda non son, así que non teñades moito problema coas axilas dos demais. Ala!
Un aplauso para os bailadores. Un placer, un placer. Moitas gracias, mozos. Que bailedes moitos anos.